Hola. Buenas, ¿qué Hola, tal? ¿qué tal, familia? Aquí estamos. Día de entrega. Ai, Sí. día esperado, Sí, verdad. Por fin. A verdade é que sí. E descansadas. Sí, un sí, pouquiño, un sí. pouquiño. Bueno, Máis un a pouco máis abuela jefa, que non que está a nós. Sí, acostumbrada a eu tanto xa trote. dicen Pero bueno. cansadas. No, que ir alá arriba a mirar os teléfonos e volver non cansa. No, vos, home, Bueno, falade pero moito. era Ibas no coche. No coche foi un día. Sí, Que fui xa. aí ao bar a buscar unhas cousas aí á Xa. tienda. Anduve toda a semana para arriba e para baixo todos os días co teléfono. Do de meu e dos outros. O teu labor dentro do que non era físico foi moi importante, Pero José. xa te avisara, non? Sí, é máis cumpliches, Pois logo, fun. Eso é verdade. O camionero falaba con eles, viña. Chegaron todos, mira, non se perdeu ningún, Sí, ao final, bueno, a verdade é que estades nun sitio idílico. Que pasa que antes tiñas pois, o teu chabolo, o pobre en bloque, Sí, verdad, moi bonito non está. non estaba. E Non agora podía pa moito. notas o cambio, non? Ahora é un chaleciño. Tens que cambialo, Ahora non? Tiño que Claro, cambiar ahora de temos que nome. cambiar de nome. Agora, en vez de poñerlle o chavalo, tendremos que cambiar de nome, poñerlle a casa da pradera ou el chalé. Ou... Claro, ahora xa é de alto standing, xa non é unha casiña de aldea, ahora xa é de alto standing, oiches? A piscina era outra cousa importante porque atendes na fronte da casa, sabes que eu quería que a cambiaras de sitio e non podías e nós en 5 días tampouco. Entón, entre carpintería e decoración, pois conseguistes camuflala un pouco. Escondela un pouquinho, sí. Que, Alex, a ti non te bañache, non, ou que? Non, eu teña que traballar. Nosotros traballamos tamén, o que pasa que mentre vosotros descansabais, nosotros estábamos traballando. E que vos parece como quedou? Moi A ver, bonita, foi moi é unha bonita. cousiña Preciosa. pequena, pero... Pero bueno, ahora desde fora non dá tanto cante como daba antes. Por lo menos ver a madeira, as plantas, se queda moito máis curiosa. Ai, a miña piscina encántame. Está ahora tapadiña, que as súas plantas, non se ve que é así un pouco mal feita, como que andí, e dá o apaño de que está un pouco cerrada. E douche a vida que che dei a limpiala eu, que se non ti sola non daba a limpiar. Eso é verdade, eso é verdade. Entre as dúas limpiámola, porque Hombre. este o de axudar pouco, Tiñedes aquí unhas lonas, bueno, uns bancos cheos de zapatos, de ferramentas, pero era a vosa zona de lecer, realmente. Sí. A verdade é que sí. Home, agradable, pois non era. Non era, Non home, era que era o que moito che dicía, eu aí ao estar en Costa non podía poñer a mesa. Cando fago as comidas e tal, todo o sitio máis tal que tiña era aquí. Aparte que a sombra do iso, dos kibis. Bueno, pero Era onde se usábalo me para prestaba, todo. Tivemos aquí problemas aquí ca estrutura aquí do ferro, que estaba todo repodre, e tivemos que cambiala. E ao final casi toda a obra foi facer outro soportal, así que, bueno, Todo a ferramenta que tiñan, os zapatos, as lonas, a porcallada toda que tiñan por aquí, o cambio é importante. Ah, Que todo ahora non. podes estar, antes non se podía estar. Foi un traballo moi fino, Alex, creo que vos costou bastante resolver a cuberta. Queríamos algo pois liviano, non sobrecargar ese espazo, pero complicouse un poquiño máis do previsto, non? Sí, un poquiño bastante demais, Co traballo da cuberta, mi madriña. Ai, a mí o que máis me gustou foi este chill out, ca mesiña, o banco, para facelo as festas, a hora do cumpleanos, Ai, oiches. que ben che ben, non? Home, Hombre. vou estar aquí cos amigos. Hombre, Tendes unha mesa en condicións, un Un banco en banco. condicións, tes o outro banco. ten outro banco ali tamén. Donde que estaba a sí. lona. Hombre, salí da porta da Agos, ter ali un banco, sales da Verdad, porta es- sentas bueno, ali. la- Se non ter que vir aquí... Pero quitaron chos de Benedito, Ai, pero poñeron outros tamén novos. Este custache máis, é máis grande. xa que retiramos o banco da lona, pois agora teñen outro banco, madeira. De verdade. Ahora Sí, teño un xa banco de feito. verdade. E Laira as plantas de decoración. Sí, a ver. Tamén. Porque Tens que dar te faltaba. preciosos, Teñe moito verde, pero tiña... Hai que darlle un pouco de Sí, color, a ver, que non vai José ser non, todo non é verde. amigo das A plantas. ver, moito a non. jardinería non é o meu, eu son No. máis amigo dos tomates e os pimentos que me dan E de de comer as falar, plantas. de falar, verdad, José? Sí, sí. Ah, sí, o de falar, O de dáselle falar moi ben. tamén, sí, aí tamén, tamén. O de mandar tamén. Tamén. E de pedir tamén. Tamén. Pero bueno, fun tendo suerte, que casi todo o que pedí foron Sí, por sí. facendo. Eu pido, pero ao final, ves, din que non tal, pero ao final vame facendo as cousas. Mira, dale, chorelle un pouco e ao final puxo un Bueno, caldeiro. pero tamén lle O Adrián o axudaches. lavadero, puxo un bo lavadero. A peor que tal era a Rosa, cada vez que lle pedía algo, pasaba de mí. Mándame facer a ti, home. Claro. Ata fixemos aquí unha porta para guardar os zapatos. Non sei se biches aquí. Está moi ben, que polo menos non se ven. Non se ve, Mira, eu claro eso que- non o sabía. Mira que ben me feo. quedan agora aí. Tan aí ves? Un anaco escondidos. das lonas tamén, María. Tamén, Hombre, tamén, claro, tamén mira que fixache cuadro, cuadros non? tamén, son bonitos. Mira la lona. Eu non Mira, sabía, sí, nin o sí. dos zapatos, Sí. nin o das Mira, lonas. mira, Dicían mira. que Rosa era doucha a palabra e imposible. cumpleu, né? E ao final Benedicto segue con nós, non? Ao final, sí. Bueno, Pero- María quería conservalas, eu non digo Sí, nada, sí. cada un... Bueno, tiro a Alex ali, veña. Ah, Vamos facer algunha cousa para... Bueno, pues mira. O pendello non se podía tirar. Bueno, pois optouse un pouco por unificar, usando neste caso pois a cor negra,
que estaba no Pozo, nas Portas, no Hórreo e tamén o Pendello. Bonitos siguen sin ser, pero agora, son polo menos menos, feos, non? non son tan chamativos, non se nota tanto. Ahora ver todo negro, Sempre temos a mesma historia. Queremos tirar as cousas, e é verdade que a xente, pois mira, ao final ten un pendello porque o necesita. E para min, pois mira, faría outro tipo de construcción ou algo máis integrada na casa ou que sexa. A xente que non poida tiralos porque lles fai falta, pois, Sí. bueno, o disimulan e... E tampouco tempo e poucos cartos, podes facer unha cousa xeitosa, mira, e cambia a cousa. Eu creo que o resultado non está mal. o resultado moi bonito, isto non ten nada que ver, O o que que era había, o antes, cambio é mal calquera que vexa. A ver, un Nótase foscao ao así con 100%. color negro, queda ben. Queda ben. É unha cor que sempre se recomenda porque adátase moi ben como acabado. Ai, me gusta máis o negro. De negro, si está máis bonito. É máis estético, queda máis elegante. A parte de outros detalles, pois a porta que tendes no anexo lateral. Sí, no lateral. Bueno, o foscado do pendello e o foscado dos muros, Os muros, o único problema é que quedaron aí os pilares, pero deixámoslo para que o pintedes, porque claro, senón iba a poñer a rede perdida. Claro, sí, Moi ben sí. pensado, Lito. Si, pensou no Adrián. Pouco máis andamos todo o muro e Rosa non dice nada do foscao e nin do pendello, casi, non sei. Parece que non ve. Como a ela non lle costa nada facelo, Claro, estábamos aquí a 34 graus ao sol, morrendo, pero... ela na o muro, playa. ben. A ver, eran moitos metros. Son moitos metros de Eran tierra. moitas cousas porque aparte houve que recebar a casa toda, non só a fronte, está nas 4 paredes que tiñades pois estes saíntes. É certo que onte pensamos un pouco crisis cando se estropeou a elevadora, pero bueno, ao final resolviuse. Sí. A mí o que máis me gusta de todo é ver a casa recebada, que dá outra vista e queda outra. Antes parecía un caseto, ahora xa ten pinta de casa en vez de caseto. Bueno, quedou moi ben, Era baixiña, pero... Non é tan pequeno como parece. Verdad que non? Atrás ainda é alta. Sí. Por eso. É que o nombre non se corresponde co espacio. Claro. Bueno, ahora xa llevas cambiar, xa llevas cambiar o de Tengo chabolo. que usar outra cousa agora, a ver. Home, ahora podías chamarlle pois, o chabolo do Benedito, por exemplo. Ai, eso miña nai que eu con eso non como el juez. Ti non che gusta? No, o de Benedito non está. Xabolo José, pero Benedito Bueno, no. pobre No, de no, ti no. que lle toquen as lunas. Se queres tirar, tiros, pero ti és o que vas ao inferno, non eu. Non, para ir ao inferno non vou, quedan aí. Pois grazas por todo, que o disfrutedes tamén Todos. así en familia, que quedasedes contentos. Moitas Gracias gracias a a vos, vos. a todo o equipo.